Outra das cuestións que o noso grupo plantexou e que vai a facer realidade a través dunha proposición non de lei é que nós vamos a pedirlle a esta casa o que é a mesa do Parlamento a conxelación dos soldos que veñen percibindo os señores e señoras diputados. Pensamos que en estos momentos, inda que económicamente sea unha medida de escasa trascendencia, si creo que pois dá un exemplo do que nós queremos trasladarlle á opinión pública, que o primer sacrificio ten que ser ni máis ni menos de quenes teñen algunha responsabilidade, que ten o goberno cunha mellor utilización dos cartos públicos e de aqueles pois que temos a responsabilidade parlamentaria dando ese, cando menos, luz de esperanza para a xente que non ten a mesma suerte que podamos ter os que estamos aquí para defendelos. A disposición deste grupo parlamentario é ni máis ni menos chegar a acordo co resto dos grupos, darlle a posibilidade de que incrementen a súa presencia. Eu creo que iso é unha característica que nunca, volvo a repetir, se dou por quen apoiaba ao goberno. E, polo tanto, pois diría, ofrecimento de diálogo, eu creo que tense que ver compensado pois pola posición do resto dos grupos de facer un esforzo entre eles para chegar ese acordo entre todos, porque se as líneas son redondas, eso non pode ser un cuadrado, e se as líneas son rectas non é un círculo. Polo tanto, nin sendo membro do Grupo Parlamentario Popular se pode chegar, verdad, á cuadratura dese círculo. Polo tanto, teñen que axudar o resto dos grupos a poñerse de acordo. Por certo, pero que aparte hai a previsión, cando menos, de que 6 ou 7 textos legislativos podan presentarse, a lo menos, volvo a repetir, a lo menos ese número de textos legislativos ao longo dos próximos meses. Estamos a falar de leis como a de comercio, como a de pesca, como a lei do Instituto de Xuventude de Galicia, como a lei de agua, de turismo, a reforma desa lei de solo,
lo tanto, esa actividade legislativa unida aos plans que ten anunciado xa no que foi o debate de investidura o presidente Feijóo, que se facerían nos primeiros 6 meses como plan acuícola, o plan de litoral, o propio plan de infraestructuras, creo que vai a facer que a densidade do traballo e a importancia do traballo parlamentario durante estes meses pois que sea un sinónimo e unha característica máis do que ven sendo a actuación deste grupo parlamentario do goberno, é dicir, traballar. O que se nos pode pedir é traballo e, polo tanto, eso é o que nós vamos a facer, traballar e dar ideas